boas tardes a todos, veciños de Vilariño. Vou dicir unhas palabras, será só un momentiño. Antes de seguir falando, gracias pola invitación. Para nós é un honor vir tocar a Iquiofolión. Aunque nos asusta un pouco, porque sodes os millores. Non hai folión como voso en todos os arredores. Faremos o que podamos. Por ganas non vai quedar, que estamos todos rabeando por empezar a tocar. O día 4 de febreiro esperamos vos en Trives. Seredes ben recibidos, como a vos nos recibides. Oxalá isto se manteña e que siga a tradición e nos sigamos xuntando para tocar o folión. Pedimos agora permiso para empezar a tocar e recorrer co folión as calles deste lugar. Os bombos están tensados. Preparados, nós xa estamos. Así que, cando digades, volvo ao sitio e arrancamos. A xente de Trives, as gracias vos temos que dar por volver outro ano máis a rondar o lugar. Cada ano somos menos, pero estamos animados, conservando as tradicións dos nosos antepasados. O permiso xa o tedes, non vos o podemos negar, e cando queirades, podeis empezar a tocar.